Ouvido. E xuraría que estou a emberrar aí un pouco. Milagros iría se tú non estuveras escoitando. Vai, muller, tampouco fai falta andar espreitando detrás das seres para saber as finezas que por gastades ti a máis o teu home. Mira, pois vale máis ter un home para trifar de vez en cando que doblar o cabo de Buena Esperanza e non ollar terra por ningún lado, como lles pasa a moitas. Sei que aconiches unha chatola, ou será quizáis unha mazadura? Que mazadura nin que sota de bastos, home. É que teño os pés en largo viva, para máis apértame esta zona. Vaite que nos tocou boa conveniencia. E que lle queres? Eche lei de vida cos criados a remos de abaixo. E a corda sempre rompe por un máis delgado. Pero bueno, sendo por a salud da filha do amo, vou andando hasta que seña está en Madrid. Porque é unha rapaciña tan xeitosa que me parece que merece todo. Home, iso xa. Ahora que, como sane, xa pode ir afrouxando a carteira do Xulián. Que este viaxe non se fai de mal. A ver, quen me paga a mí o desgaste de ropas? Pero non será cousa do demo que ningún médico lle dese pa enfermedade. A enfermedade está che ben á vista. O que haxe darlle co remedio. Eu ben me entendo. Deixa ver se ese menciñeiro de Preveso está no cravo. E iremos ben, non? Supoño que sí. Quen serán esos dous? Igual veñen por aí pedir unha rapaza. Ou tratan nos cochos. Disimulen, buscan algo por casualidade. Non, señora. Pero podería dicirnos se imos no camiño da parroquia de Preveso. E boas tardes, que me parece que ainda non llas demos. Pois teñan vostedes tamén. E logo van para Prevesos. E dirán vostedes, a min que me importa. Nada bufé, que non lle son amiga de meterme na vida de naive. Ai, eso non. Chégame da do camiño. Ai, señor, eso chega. Pois mire, van moi ben. Agora sigan todo dereito, hasta unha cancela que hai ali abaixo. E despois, métanse por dentro, que por fora hai moita lama. Van ver unha vaca? Non, señora, imos falar con Manciñeiro, que sei que hai aló que cura con ervas estuvo na Habana. Curaba, que morreu fai unha semana dunha enchente de ensalada e xa estaban de ortigas. E logo, está enfermo algún de vostedes? Non, señora, pero de verdad que morreu. Ai, Jesús, pregúntelle a calquera. Tamén pode aguardar outros 15 días. Pois verá, nosotros polo de hoxe non lle estamos malos, gracias a Dios. Viñamos a buscar para unha filla de noso amo. E logo, se non é moito preguntar, de onde veñen sendo vostedes? Nós somos da parroquia de Lea e estamos de criados de don Julián de Mesón. Ah, xa teña oído falar del. E tamén me dou unha idea de onde ven cadrando a parroquia. Iso que ali nunca fun. E supoño que a filla debe ser unha que viña moitas feiras a vender ovos á feira de Castro. Pois sinto-llo ben que parecía ben boa rapaza, non despreciando a naive. E está moi mala. Que sei? É un mal que non entendo ben. Con dicirlle que perdeu a fala... Renegados esa. Renegados esa. Agora non soe falar de outra cousa que desos males traidores. E claro, como non comemos nada que non leve química. Ora que... Déixeme cavilar un pouco a ver quen lle podería ser bo para iso. Creo que chegou a hora de que ni caso caiga na rateira. Pois mire, aquí hai un home moi listo, quizá destos máis entendidos neses males que se lle resisten aos médicos. Ahora que o malo vai ser convencelo para que vaya cando vostedes. Non estará inventando, señora. Ai, Jesús, pero vostede por que me toma, non lle son como algunhas que pode haber algo pola súa terra, Disculpe, muller, que non o facíamos por mal. Pero quen che nos iba a decir a nós que imos a ter tan boa sorte? Pois que cego que do meu home se minto. E onde poderíamos dar con isto? Cando me atopei con vostedes, ele acababa de marchar por alá. Andará xuntando ervas para algún xarope. Poidera ser, pero non o creo. Porque é un tipo moi raro. Toda a idea dele é de non dicir a nadie o que sabe, é de non contar as súas artes
a non ser que lle midan as costas. E ese home fai curas moi difíciles. Que se fai curas? Fai obispos. Escoite, fará cousa de 2 meses, así máis ou menos, había aí na parroquia de Quintela unha muller que xa estaba desahuciada de todo. Faltáballe o polso, o folgo, pódese dicir que xa expirara e que só faltaba amortaxala. Bueno, pois deron conseguido que fora ali do Unicaxe, achegouse a ela, cuspiu, quitou do peto un botilliño dispensando así, chincoulle 2 gotas na boca e ergueuse a vella, botando a turuxos e cantando quando salí de Cuba. Parece un milagro. Malia leva a parecelo. Ainda lle foi peor o que lle pasou con un rapaz que caeu do pico dun carballo cando iba a buscar un niño de pecas. Partiu as pernas, os brazos, 2 costelas. Bueno, o demo maior. Chamaron a do Nicasio e, como de costume, non quería ir. Ai, amigo, pero zurraron a badana e foi. Con unha plumiña e unha cousa que parecía aceite de negros, foi untando todo o seu corpiño. Inda non acabara e se alargou o rapaz xugar a billarda cos outros negros. Este home é o que nos fai falta a nós. Imos por ir antes de que marche máis longe. Ah, pero non se esquezan dos paus, esperen. Mire, este mesmo xa lle pode servir. Ten razón, ai señora, nunca a obrigación lle pagamos. É maldita gracia que vai ter de que pegar, pero se non hai máis remedio... Pois do outro xeito non fan nada, Nada. Ah, outra cousiña. Cando vexan, non se olviden de ofrecerlle cartiños. Que a elas pesetas, ainda que sexan os pesos, nunca lle desgustaron. Escoite. Oye, debe de vir por alá. Si, ven a colar. Eu creo que é mellor que me vaya porque non é conveniente que me vexa. E pásamo ben, Pois que lle vai a ver. E Dios queira que non tiñamos que pagar. Non se sabe, eu teño oído falar dun manciñeiro ao lado da Fonsagrada que... Non me contes o conto, que se polo visto é medio bruxo. E agora xa nadie se cree nesas cousas. É certo, digo, os bruxos acabaronse desde que se inventou a pólvora. Oi, tiñas razón, que non ten moi boa facha. Mira. Sabes, Susá, de momento me lo